Ola a todos e a todas, hoxe imos ver como introducir viñetas, numeración e listas multinivel en Word. O primeiro de todo, unha viñeta que nos sirve para crear unha lista ordenada de diferentes ítems. Entonces, se introducen, todas estas opcións, as listas, a numeración e as viñetas, perdón, a numeración e as listas multinivel están todas aquí nestas opcións de parágrafo. Para introducir as viñetas, simplemente lle damos a este botón de aquí, vale? E xa non la poría. E vemos que temos diferentes opcións, vale? De viñetas que podemos poñer, vale? Se lle damos a Enter, continúa, vale, coa lista. E despois tamén podemos introducir numeración, temos tamén letras, números romanos, temos diferentes opcións. Vale. Ata aquí vedes que é moi sinxelo. E despois teríamos as listas multinivel. Unha lista multinivel nos sirve para clasificar os diferentes parágrafos dun texto. Vamos a facelo con este de aquí que vades a ver ben. Entonces, vale? Cando lle damos a Enter, vedes que nos aparece o segundo punto, pero se quixéramos crear unha sección dentro do título 2, lle temos que dar a letra Tab. E aquí xa temos unha nova sección. Pero que pasa se queremos volver ao nivel anterior? É dicir, agora estamos no punto 2.3, vale? Pero eu quero introducir un punto 3. Vale? Entón, me vou aquí a cambiar nivel de lista e vedes que aquí me aparecen os diferentes niveis que hai da lista multinivel. Me vou ao primeiro e volvo ao anterior nivel e xa podo introducir o título 3. Tamén podo deixar entre medias un parágrafo escrito e logo volver á lista multinivel. Pero vedes que se eu introduzo outra vez a lista multinivel me empeza na numeración 1 e eu quero que me continúe coa numeración que xa estaba na lista. Para facer eso, pincho enriba do número da lista ¿ves? Entonces, clico 2 veces enriba do número, lle dou o botón dereito e lle dou continuar coa numeración de lista. O volvo a facer outra vez para que vexades. E me volve a seguir outra vez a orde de numeración da lista. E podería seguir poñendo título 4. Vale? Máis cousas. Tamén podo, vale, modificar a lista multinivel. É dicir, podo modificar a fonte, podo modificar a alineación, podo modificar o sangrado, podo tamén, vale, modificar a cor, podo especificar o formato de número, vale, para os diferentes niveis, para todos os niveis,
Si me meto máis, vedes que teño tamén, podo aplicar esos cambios en toda a lista, de aquí en adiante, vale? Podo facer diferentes cambios de configuración na lista. Tamén podo, vale? Por exemplo, tanto na numeración como nas viñetas, facelo en parágrafos, vale? Que estén discontinuos. Por exemplo, podo poñer unha viñeta neste e neste. Non necesariamente ten que ser en parágrafos, en liñas que estén continuas. Podo facelo en liñas que estén discontinuas. E logo, ademais, tamén podo, unha vez que eu teño un texto escrito, vale, inxerir listas multinivel en determinados parágrafos. Non teño que primeiro inxerir a lista e despois escribir. Eu podo, con texto escrito, decirlle os parágrafos que quero que sexan na lista, vale? Que pertenzan á lista e despois, bueno, neste caso me sigue co 5 porque lle din a continuar numeración, pero podería, nun texto que xa está escrito, decirlle os parágrafos que quero, vale? Que estén na lista multinivel unha vez que estén xa escritos.